lembraba o bonito que é isto. Eu lembraba un Portosás máis grande. Máis grande. Chegalle ben. Pero o importante é que estades de volta. Sí, xuntos como sempre. Paco atopoume en Vaqueira Belén. Onde? Eu xa levaba unha semana vivindo no hotel. Levanteime un pouco tarde como a todos os días. E bueno, que sorpresa levei cando descorrín as cortinas e ali estaba, por fora da fiestra colgado, o raio de Tarasido. E falamos como si nada tivese pasado. Ben feito. Falamos máis que toda a vida que levábamos xuntos, E logo? E logo, pois, antes de que eu volvera a sair pola fiesta, claro, pois, xa estábamos xuntos. E esa mesma tarde, ela deixou o masaxista e quedou comigo. Claro que sí, claro que sí. Seguiremos en contacto. Claro. Hasta loguiño. E moitas gracias, Adeus, hasta logo. Que pasa? Que a televisión de Portosás comeza a ser unha televisión como Deus manda. E eso? Eran os de Viaxes e Serón. Querían darnos as gracias por esa magnífica publi-reportaxe que lle fixemos e, ademais, querían regalarnos, atención, unha viaxe ao Caribe para 2 persoas. O que para nós? Non te fagas ilusións. Para o noso público. Están facendo unha promoción entre a xente e queren promocionar o conto, Vaya, claro. que detallazo que se lembrasen de nós. O que eu che dije, esta televisión está voando alto xa. E que imos facer coa viaxe? Facemos un sorteo e repetimos cada 2 segundos que este premio é cortesía de Viaxes e Serón, que nunca van a pé porque sempre van en avión. Un sorteo? Un sorteo. E dixeronche eles que tiña que ser un sorteo? Eles non me dixeron nada. Home, non sei, a mí non me parece maneira de tratar o noso primeiro patrocinador serio que temos. Paula, é unha viaxe, tampouco é cuestión de botar foguetes de 7 estalos, non? Non está mal. Ademais, é unha excusa que temos para facer algo divertido. Non querías facer un concurso? Efectivamente, o meu concurso. Un concurso que fale de montes, de ríos de Galicia, de cultura... Dicen que algo divertido. Algo que vaya co premio que damos. A ver, quen ia querer unha viaxe ao Caribe para 2 persoas? Eu, E con quen irías? cunha rapaza guapa. Aí o tes, temos que facer un concurso de parellas. E parellas, xa sei por onde vas. En plan, claro, en plan, 3 mozos universitarios sensibles e marchosos buscan a súa parella ideal. Dijo non e dijo basta. Ainda non che son da tuna, négome. Vale, pero se o facemos para parellas que leven moito tempo xuntas, para parellas que se coñezan ben, sería como un premio a súa fidelidade. Xa lle teño nome e todo. Como? A parella ideal. A parella ideal? Sí, que che parece? Veña, anímate, que podemos facer historia en Portosás. Eu vou ter que presentar eso. Claro. Anímate. A tua parella non ten segredos para ti? Crees que coñeces a fondo todos os seus gustos, manías, defectos e virtudes? Ou pola contra estás disposto a descubrir cousas que aínda non sabías?
Se vos considerades un modelo de parella e queredes gañar unha viaxe ao Caribe, chamade agora ao 981 32 0000. Os nosos teléfonos estarán abertos todo o día para as parellas que queiran participar nas probas de selección do concurso que se celebrará aquí, mañán, nestes estudios. Isto é Radio Televisión de Porto Sás e vos podedes ser a nosa parella ideal. Agardamos... Como se lles ocorrería esto? Non é do seu estilo. Pois eu creo que desta vez deron no cravo. Porto Sás está cheo de talentos neso de coñecer os hábitos e segredos dos demais. Aló, eu coñezo a miña lindiña como se aperi. Dígoche unha cousa. Loli, sin ir máis lonxe, estou segura de que a coñece mellor que a ti. Nalgúnas cousas, Non, dixo nada. Unha parella que vive xunta, aínda que non o queira, ata acaba parecéndose físicamente. Eu non estou segura deso, Non por estar máis tempo xuntos coñeces mellor a persoa, Carlos. Pois podíamos comprobalo. O que? Non, xa sei por onde vas eu ao concurso non vou, xa te dixen. Pero por que, Rosa? Ímolo pasar ben, muller. Ademais, mira, Petróleo non se presenta, que é o alcalde. Ele máis Belinda serían os nosos máximos rivais. Non vou e non me vas conversar, así que cala un pouquinho que non quero. Carlos, non lle insistas. Esa viaxe é para mí. E logo, Suso, con quen vas ir? Boa pregunta. Déxame pensar. A ver, con Dolores non, carrara de carallo. Con Susi, tampouco, que xa capaz de poñerse a chorar ali en directo. Fanny non vai querer vir. Xa vexo que tes un gran futuro. Xa está decidido, con Mónica. Non por nada, pero non ten moita personalidade, pobre. Pero ela tamén che ten que coñecer a ti. A min? A min non hai moza e casadeira en toda a comarca que non me coñece. Refírome en profundidade, Susiño. A eso mismo me refería eu, Pitusa. A eso mismamente. Que se preparen as mulatas esas do Caribe. Perdoa, Suso. Por aí naquelas non saiban, están jardando por min. Por ti, pero se tenemos setas. E para que quero moza, se teño aquí a miña mellor amiga. Pero que inxenuo son todos, sabes? Unha parella faise con risas, suor e lágrimas, Non é só sair de cando en vez e pasalo ben. Que bonito. Pero nós imos gañar con isto. Non nos fai falta estar liados para gañar un concurso destes. Claro, estudiase un pouco e xa está. Aí está. Eu a vosa idade... Estudiando non tiña parada, Non sei. Alá. Eu era boísimo no dos traballos manuais. Ai, mira, pareceme ben que vos presentedes. As parellas de amigos tamén contan, claro que sí. E que, con este panorama pensas perder unha viaxe ao Caribe? Que pesado, que non vou e que non quero ir. Así que cala, que cando acolles con algo, dalle que dalle, Carlos. Non vou, non e non. Iso quere dicir que sí, non? María. Que? O tubo da pasta de dentes prémese dende abaixo. Así queda máis esmagado que un saco de patacas. Pois mire, eso é che cousa do carácter. Hai xente que preme desde abaixo e outros que premen desde arriba. Hai cousa do carácter. Vou ter que dar un cursiño prematrimonial acelerado. Ai, mira, o solteirón de ouro que me vai dar clase a min de convivencia, mira. Nós non necesitamos nada diso. Estamos feitos o un para o outro. Bah! Podíamos ir ao concurso ese da tele. Sí, mañán. Oiches, quedei en vela onte, pero non oín a Iria. A que hora chegou? Eu sentina chegar a eso das 4. Ás 4. Mira que tremenda, mira que lle teño dito que chega a súa hora. Pois esta fin de semana vai quedar castigada, Non vai poder ser. Deille o permiso para que chegase máis tarde. É por lle tes que dar ti permiso. Se eu lle dixo a 1 hora, ten que ser a esa hora. Eu dixenlle ás 2, non ás 4. Celebraba o aniversario de Laura. Preguntoume se podía chegar máis tarde. Dixenlle que sí, pareceu unha excusa razoable. Ai, sí. Pareceme increíble que unha rapaciña che pode enganar a ti. Non, María, non creo que iría tentase enganarme. Preguntoume a mí como che podía ter preguntado a ti. Vale, pois se non che importa, eu prefiro que me pregunte a min e non a ti, vale? Que pasa, María? Non crees que eu poida educar a tua filla? Non tes confianza en min? Non. Aquí o que parece é que quen non ten confianza en alguén és ti en min. Que me estás dicindo? Que eu non sei criar a miña filla? Non, eu non dixen nada diso. Pero agora somos unha familia e creo que deberías empezar a facerte. Pois sinto moito, pero eu non estiven criando a miña filla para levala polo rejo correcto para que veñas ti agora e lle deas corda solta, vale? E non hai máis de que falar. Ti non, pero eu sí. Pois mira, sabes que che digo? Vas falar só porque eu marcho.
Entón vai Cris, a médica de Garda, a que se amigara co selador, e decátase de que o vello do trasplante de corazón está namorado dela. Que dis? Por eso apareceu a mesa do salón chea de clines mollados. Xa decía eu que lle pasara algo ao vello. Foi ao pouquiño tempo de ti quedares dormida, xusto ao cuarto de hora de empezar. Mira unha cousa, por que quedas sempre dormido ao cuarto de hora? É que é matemático, Pois non che sei, debe ser o tempo que aguantan as miñas neuronas tanta excitación sentimental. E vos por que non ides ao concurso ese da tele, o das parellas? E por que o dis? Porque vos coñecedes máis que moitos matrimonios. Se ides, a viaxe é para vos. Mira ti que ben ir ao Caribe con Sabela. Como se non me chegara con vela todos os días no traballo máis na casa. Ai, sí, que no Caribe iasme ver moito pelo a min, Ramón, a min a televisión gústame cadradiña, con mando a distancia, Os concursos paso deles. Pitusa, podes vir un momentiño? Sí. E vos que? Non ides ao concurso? No, a min tampouco me gustan esas caralladas. Ademais, non é un bo momento. Discutín con María. Rifa antes da boda é o normal. É como un xogo. Non é ningún xogo. Nesta ocasión é algo máis serio. Eso parece cho agora. Pero é o pan de cada día. E despois veñen unhas reconciliacións. Que ben se ven os touros desde a barreira, Non, eu faloche desde a experiencia, que estive casado moitos anos. Espera, ides ao concurso, pasádelo ben e morro o conto. Non. Pareceme un pouco frívolo estando as cousas como están. Os desacordos hai que amañalos pouco a pouco, con suavidade. Nada de dramatismos. Vale, Casanova. É que, Viriato, non vos ides presentar, María máis ti, ao concurso? Claro que sí. Estes van de lúa de mel ao Caribe, como me chamo Ramón Couto. É que me decides de cando entrou na casa do cura e se decatou que realmente o cura era seu pai. Ai, que namoradísima que estaba del. Pobre Lucecita. Que si, Manolo? Sí. Pois, a verdade, non sei como vos pode gustar o programa ese. Os primeiros capítulos ainda te rís algo, non? Pero despois... Pois fíxate que eu estiven a piques de non apuntarnos ao concurso a Manolo máis a min por non perder a novela. Con eso dixo todo. Pero de concurso me estás falando? Manolo, o concurso da parella ideal. Non veche o anuncio? Ah, sí. Pero aí non vou el ali. Como que non? Sabía que por amargarme a vida ia reaccionar así. Non, Chuchi. É que sendo Garda Civil non é moi serio. O que non é moi serio son outras cousas que non dixo. Que outras cousas? Mira, Manolo, non me fajas falar. Teñamos a festa en paz. E como non veñas, non che perdoo na vida. Ai, muller, non sabía que era tan importante para ti. Sabía que ibas a acabar entrando en razón. Veña, home, anímate. Xa verás que ben o pasamos. Rosa máis eu tamén nos apuntamos. Precisamente mañá é a selección das parellas. Non é de eso nada. Eu non penso participar nun concurso de parvos. Ademais, teño que jardar unha reputación, Carlos. Se antes me dixeches que sí. Non fui exactamente así. O mellor insinueno é que, claro, cando te pos tan pesado, pois, enredas, non? Xa, o que pasa é que ti tes medo non contestar ben ninguna pregunta e quedar en evidencia diante de todo o mundo. En evidencia de que, Eloi? Carlos e Moisés vivimos nunha caravana de 4 metros, así que de evidencia nada, Hai algúns homes que se coñecen mellor que outros. Non dixo por nada, pero... Pois ti, co que falas, non sei como che queda tempo para coñecer a ninguén. Rosa, dame risa. Neso Manolo e máis eu damos vos 1000 voltas. Sí? Sí. Pois veremos quen vacila quen. Veña, Carlos. Non van rascar bola. E ti vaite preparando, que isto é moi difícil. A ver, cal é a miña comida favorita? O bocadillo no silla, acórdame que era teu preferido. Xa, pero cando era pequena. Agora son as lentellas. E ese cambio, se antes non había que te fixese trajar. Foi co da operación de anxinas. Tiven que estar un día sen comer, e na casa había lentellas. E recordáseme como algo moi rico. Así pasoume algo parecido cun disco que era do meu avó. Odiei hasta que el morriu e agora é un dos meus preferidos. E de que é? De Jorge Negrete. Jorge Negrete. E gustanche as cancións e todo. Home, non é Manu Chao, pero recórdame moito a meu avó, Entón, máis que disco favorito sería recordo favorito, non? Sí. E o teu calé? É que eu teño un problema. Jardo todo. Ata me dá pena tirar os bolis que xa gastei. Eu pensaba que recollías as cousas para depois tiralas, como están ordenada. Despois ensinoche o meu armario. Parece un museo de Porto Sás, co que jardo ali dentro. É de min que jardas.
Tiña guardada esta botella de aguardente de Ortigas especialmente para cando viñeses ti. Porque a mí se me daba no corpo que habías volver. Paco. Isto sí que é un amigo e ademais son caralladas. Cuidadiño, Teresido, que un día abrina pa Paulila e case quedo no sitio. Así que... A Paco non lle dura unha botella na casa ningún día. Por eso prefiro que vai ao bar. Cala a boca, muller, que todas as botellas que eu jardo usa a sala para cociñar polos e galiñas. Xa, pero ben que che gusta o polo así, eh? Sí, a verdade é que sí, Ademais, agora prefiro que quedes na casiña e que non vayas ao bar. Na casiña comigo. Que, xa vos estades preparando pro concurso, Non nos vamos presentar, Nós coñecémonos moi ben e non necesitamos sair na televisión, non. É a miña ruta. Ai, Paco, moito me gusta cando te pon romántico. Ben, pois quen vos viu e quen vos ve, que así dá justo. Pero veño, presentadevos, que ímolo pasar de medo. Non. Veño, animade. Non. Paco propúxome que vayamos de excursión á praia del Trese todo o día. Pois Rosa, mais eu ímonos presentar. Sí, non sei como foi, pero sempre me convence. Ata penso que podemos gañar a viaxe. Aquí sí. Iso por descontado, home, claro. Paco, veña, proba. Proba que... penso que vai estar ben xa. Sabe mojar. Sabía que che ia gustar. Bótame máis. O que queiras, veña. Unha fechiña. Aí vai, epa. Eu tamén te trouxe un regalo, Sí? Sí, parei nunha gasolineira outro día e trouxenche unha cinta de Ana Quiro, como sei que che gusta. Home, moitas gracias, Paco, sei para que te molestes. É que xa escoitei eu. Xa, claro, que... Ai... Sabías que lle gustaba Ana Quiro, non? Non vou saber, somos un monte deles, Sí. Onde tes o reproductor de casetes? O a radio? Está aí enriba da mesa. Trae. É que desde logo... Vai. Que desde logo hai cousas que sabe mellor un amigo que a propia muller dun, Sí, pois case que era mellor que se presentasen eles ao concurso, non? Non lle fajas caso, sonche así. Moito bla bla bla, vaiselles a forza toda pola boca. E despois, sonche unhos cordeiriños. Igual así soa mellor, conseguiches algunha vez verlle a letra? Hola. E non está? Non. E logo dacheslle permiso ti para sair? Non, eu non fixen nada. Anda por aí con Lois, vanse a presentar o concurso ese das parellas. Pero se eres un son. A que máis dá? Se cadra teñen máis posibilidades que calquera de nós. Basta con fixarse un pouco no outro, telo en conta, en fin, esas cousas que non sempre suceden. Mira ti, estás te poñendo dun profundo subido. Se non te coñecera a ti... Non creo que me coñezas tanto. Ai non, máis do que ti pensas. Ah, sí? Pois tes agora unha boa oportunidade para demostralo. E logo, vasme facer un test? Non, moito máis sinxelo. Presentémonos ao concurso. Si, vou ir eu á tela a contar a miña vida. Xa saben abondo. Non o tomes tan a tremenda, é un xogo. Ademais, sorprenderíaste. Téñote controlada ata nos detalles máis insignificantes. E cales son? Pois, por exemplo, sei como apertar o tubo da pasta de dentes, sei cando estás cansa por como fas a cama, en fin, un montón de cousas. E iso pasa porque ti és un maniático. Se te fixaras en cousas máis importantes. Eu, por exemplo, cando alguén está falando, gústame que me escoite. E ti non fas, ti estás noutro planeta. Non estou de acordo. Esta mañá, señor máis lonxe. En fin. Imos deixalo. Encántame como pestaneses cando te pos histérica. E a mí encántame a túa maneira de entrar e sair do baño cunha toalla ao ombreiro como se fose un chulo de praia. E a min esa manía que tes ti de botar o pelo por detrás das orellas cando te queres facer interesante. Eso non significa nada. Para alargalo inmediatamente cos pinchos cara embaixo. Vamos a proba. Ao tocar fondo, irase... Paula, pero isto é unha loucura. É que nin siquiera entramos no plató. Non te agobies, anda, non te agobies, que aquí cabemos todos. Tes preparados os cuestionarios, que as preguntas e coas respostas? Teño. Ai. Loli, non che dixen que non te podías comunicar coa parella? Mira, como sigas así, descalifico, che. Que? Que me desides da miña chamberga?
A verdade é que está ben, Aprende, Lois, aprende. Eu son unha muller feita e direita. Suso, eu non necesito que me ensines de mulleres. Pero a verdade é que está boa, Polo menos son parella e non amiguiños da gardería. Cala, Carlos, cala. Non te metas con eles que estudiaron moito. Ai, sí, é que foi moi duro o traballo de investigación. O que vai ser duro é ver como eu iría levamos o premio diante dos vosos narices, Que, sabíase que damos un pouco grande a vos. É ideal para Rosa, moi para min. Eu non sei como me poden deixar en liar. A mí non me gustan estes programas de televisión. Tamén Carlos me leu a min, así que como non acertas preguntas, mato, Porque xa deitar aquí polo menos vale o premio. Ben, un pouquiño de silencio que imos empezar. En canto baixen as luces, aplaudides todos, vale? Boas tardes. Van dar comezo ás probas de selección dos aspirantes á parella ideal de Portosás. Durante todo o día fixemos esas parellas por separado uns cuestionarios para saber algo deles, das súas aficións e das súas manías tamén. E agora, e durante toda a tarde, van ter que demostrar mediante outro cuestionario de preguntas o seu grau de compenetración. De aquí sairán as 4 parellas que mañán terán opción a ese premio. E sen máis, imos dar comezo a este concurso. Pero antes unha pausiña para a publicidade con Viaxes Xixerón. Que nunca van a pé, porque van sempre en avión. Publicidade. E lembra que non se poden dicir marcas publicitarias. Non che pasa nada. Ron Estou nerviosa con por cola. concurso. Cunhas gotas de limón. Seguro que non che pasa Exprimido, nada. Nada de pulco nin trapalladas desas. Agora tócalles a Loli e Manolo. Moitas gracias. Ben, pois damos paso a esta nova e simpática e, por que non dicilo, atractiva parella. Primeira pregunta para Manolo. Cal é a cor preferida de Loli? Rosa fucsia. Sí, señor. Loli, cal é o libro de cabeceira de Manolo? O Código Penal. Moi ben. E o animal preferido de Loli é... O gato ou o micho común? Correcto! Loli, cal é a película favorita de Manolo? As Pontes de Madison, como a miña. Vímola xuntos 4 veces. E cal é o programa, Loli, o programa de televisión preferido de Manolo? Esa pregunta está chupada. Morrer de amor. Que mira que casualidade tamén é o meu. Moi ben, pois xa rematamos con vos. Acabamos de acadar o primeiro pleno completo desta parte do concurso. Moitas gracias. Carallo, ajustache esa porcallada de morrer de amor ou como se chame. Que pau, que pasa que trae respostas respondidas da casa para non equivocarme, porque teño moitos nervios. Pois, machiño, máis vale perder o premio e non quedar como quedaches, Agora tócalles a Suso e Mónica. Saca aí. Tomade asento. Aí estades. Aí ese bico de complicidade entre os dous componentes desta nova parella. Primeira pregunta para Suso. Atención, concentración. Cal é a cor preferida de Mónica? A cor preferida de Mónica. Estou a matar, huevos, Carallo, que preguntiñe. A cor preferida de Mónica. A tua cor preferida, cousa básica, mira. Ben, pasou o tempo. Lindiña, a ti se che preguntaron unha cousa íntima, unha cousa... Como que, papi, como que? Como, a ver, pregunta. Cal é das miñas cicatrices, que teño un lotazo, cal é a miña preferida? Diría que a que che deixou o can. Pero como con can? Che, como con can? A da perna. Un congro, era un congro grande como ao mundo, estaba nunha cova, case me come. Ai, non me lembraba. É que isto é unha, o sea, cousas Cal vai básicas. ser a afición preferida de Mónica non ten poder ser. Cal vai ser? É na primeira, cájala na Ben, que fai o que fai. Seguro Todo día, que ti que non fai unha sabes, cousa, non outro día fai recordas. outra. Que queres? Ai, pois, por exemplo, que marca de crema hidratante uso? Colgate. Non, Colgate non, espera. Ai, que están facendo a selección de parellas para o concurso, Está todo o mundo concursando, menos Petróleo e eu. Pois moito mellor para vos, porque eses concursos son unha merda. Dai non sai nada bo, eso xa vos lo digo eu. Ai, a mí pareceme moi divertido, inofensivo. É un bote así, é un bote... Todo o tempo ainda, todo o tempo, lista. Aquí, en a Radio Televisión de Portosás. Estes usos están nas berzas. A estes doulles un 0, Parece mentira, pero polo de agora os que mellor van son Loli e Manolo.
Si, facendo trampas. Morrer de amor está moi ben, pero é para adictos ao xénero. Dubido moito de que sexa o programa favorito de Manolo. Notase que Loli deixou a lección ben aprendida. Esa vai conseguir facer del a parella ideal vivo ou morto. Eses gañan seguro. Están contentos os dous, Va. Mira, uns porque se pasan e outros porque non chegan. Estas parellas son un desastre. Coñecémonos mellor calquera de nós as dúas que eles. Pois sí. Tiña razón, Ramón. Tiñámonos que presentarte a máis eu. Ainda que só fose por pasalo ben, porque seré divertido. Pois podemos xogar desde a casa, entre nós. Boa idea. Anotamos as preguntas e escribimos as respostas e despois lémolas en voz alta. Veña. Pero como vou saber eu que almorza Mónica? Uns días almorza café, outros días leite, outros días café con leite, outros días colacao. Así é todo o que escribiu estas preguntas. Debiu quedar descansado, Suso, por favor, un poquinho de silencio. Non queremos votar aquí un mes. Decir que ronco. Pero como pode decir que ronco? Debín vir con Dolores. Ainda con Susi me iría mellor. E eu non ronco, Vale, moi ben. E agora podemos continuar con Viriato e María. Continuamos, sí. Viriato, a primeira pregunta é para ti. Cal é o nome ou tipo de crema hidratante que utiliza normalmente María? María usa Citium, un fluido hidratante antibrillo con provitamina C e extracto de laranja. Arrasas, neno. O que fai ter estudios, En fin, María, cal é a marca de coches preferida por Viriato? Aston Martin. Viriato, cal é a persoa na que María ten máis confianza? Se é que María confía en alguén, ese sin dúbida é Pois non. Segundo o que pon aquí, a persoa na que María ten máis confianza é a súa filla Iria. María, de que cousa nunca, baixo ningunha circunstancia, se esquecería a Viriato o ir de viaxe? Pois creo que non esquecería o desodorizante para os pés, que como lle cheiran, non quere que se note. Ves como non é de afeminados acertar o da crema? Porque pode acertar Viriato e ti non, Pero, Lindy, eu non dixen que fora nena ninguna por facer isto. Dixéchelo, tío, que dixo eu é que Viriato controla do aquel das cremas porque como lle apetrenean os pés, anda botando crema. Mira, papi, non te fagas o tolo, home. A ver, Kitty, botarásme unha mantica besta esta, lixeiro, que? A crema que usa Belinda é Air de Jour, hidratante e revitalizante. Como sabes esta mona? A crema que bota a miña santa polo corpo diante. Os curas e os barredores temos toda a información secreta da xente. Outro día vin como Belinda saía da farmacia e como botaba no lixo o envoltorio de Air de Jour. Vou non creere porque... Non pagan o Belín. Es un chesí. As mulleres son chesí, rapaz. Non te podes fiar dela, es un pelo. Non Viriato. Sí, Suso, sí. Pero de ningún, Iria. Parece boa rapaza, pero... Espera a ver. Con Iria non te metas. Métete con que quieres, menos con ela. Eso, non sexas tan pesado, Xuxiño. Que Iria non miña moza. Moi ben, pois, moitas gracias. E agora, Carlos e Rosa. E tomando asento. Carlos e Rosa, vaya, a parella máis unida de Portosás, polo menos no que o tema da vivenda se refire. Menos carallada, En fin, desculpa, Rosa. Imos coa primeira pregunta. Cal é a afección preferida de Carlos? A afección preferida de Carlos é que ten moitas. Por exemplo, a horta, o deseño de interiores, a pesca... Pero a que máis lle gusta é non facer nada. Non é exactamente o que teño eu aquí escrito, pero imos dar a resposta por correcta. Sí, que non foi así exactamente como dixen eu. O que dixen é que reflexionar sobre a vida e meditar é a miña afección preferida. Ben sendo mesmo. Seguimos, Carlos. Non, quixera matizar un pouquiño sobre este tema, non? Que non é un defecto. Entendido como deixar de cumprir coas túas obrigas, sí, pero tal e como eu vexo que é desde a óptica zen... Tanto ten. A resposta é correcta.
Seguimos, e a ver se és tan escrupuloso nas túas respostas. Belai vai a tua primeira pregunta. Cal é o grupo de música preferido de Rosa? O grupo preferido de Rosa. Rebote. Pero que rebote nin que carallos? Ti tens que responder a pregunta. Xa sabes, claro. No, sei, home, sei. Pasa que prefiro que sigades facendo preguntas a Rosa e así teño un poquinho máis de tempo de concentración. É o meu xeito de concursar, se non te importa. Vale, como queiras. Rosa, cal é a cor favorita de Carlos? Azul escura. Cobalto. É azul cobalto, que se dice escura. Veña, dá o mesmo. Vale igual. Imos continuar. Respondes a pregunta de antes? Non, faime a seguinte e así xa che respondo as dúas. Como queiras. A seguinte pregunta é: cal é a bebida preferida de Rosa? Sí que son profundas as preguntiñas, Esta tampouco a sabes, non? Sei, muller, sei. Pasa que agora quedei en branco. Podo volver a primeira? Podes. Cal é o grupo preferido de Rosa? Pimpinela. E o teu almorzo preferido té con leite. E torradas con marmelada de pexego, nunca de albaricoque, zume de laranxa e algunhas veces un plátano. Nin eu mesmo podería dicir millor. Agora tócame a min. A túa cor preferida, a azul verdosa e maila negra. A túa película preferida, calquera do tipo ese esmerriado, con lentes, que non para de falar. Woody Allen. En especial, esa na que ela e maila da súa muller teñen que resolver un asasinato misterioso no que está metido o veciño que... Misterioso asasinato en Manhattan. Esa. É a túa, a conmovedora Kramer contra Kramer. Sí. Pero a túa paixón secreta, aínda que nunca lle confesaches a ninguén, é calquera na que apareza a Schwarzenegger. Pois sí. Ois, non crees que pasamos demasiado tempo xuntas? Pode ser. Cal foi o accidente máis grave na vida de Lois? Iria. Sí, foi un accidente que tivo cunha moto que lle prestou un amigo do instituto. Eu estaba ali cando chocou contra o muro. Ainda ten unha cicatriz. Tranquila, Rosiña. Carlos, ao final acertou unha, ainda que tardou un pouquiño. Xa, polo menos Carlos é libre para equivocarse, non como a outros. Xa, pero é que eso no Caribe dalles igual. Veremos, ainda queda moito que rascar, O libro preferido? É un atlas que comprou hai moitísimo tempo. Comprou nos 9 anos e lembro sempre lendo ese libro. Iria, todas as parellas tiveron algunha vez unha primeira discusión. Lembras por que foi a vosa? Nós nunca tivemos ninguna discusión. Ai, meus santiños. Como se nota que non son mozos, Petróleo? Xa. Me dar a min outra vez de volta ter 15 anos, miña nai, e andar a mosear seguido facía majas. A ti, deixábante todas porque non te soportaban. Cantidade de mulleres, Así, cantidade de mulleres ás que teño renunciado eu. Por casar, por casar, Lisardo, lixeiro, por casar con unha que nin se lembra de cousas básicas, íntimas. Parvadas, eso é o que é, parvadas, que perigoso nin que nada. Sabes o que teño claro de ti? Dende o primeiro momento, que es un fantasma. Eso que sí, un fantasma. Sí, exagerado. É incrible, só houve unha parella que contestou ben a todas as preguntas. Loli e Manolo. Isto dá para facer un estudio sociolóxico de Portosás. E máis ben. Pero veña acaba co reconto dunha vez que estou máis cansada. Este Carlos vai moir, traerme aquí pa isto. Vai ser o único. Moi ben, xa temos os nomes dos gañadores. Agora vai baixar a luz, como ao comezo, entón aplaudimos todos, e segundo vai dicindo os nomes das parellas gañadoras, estas van se ir situando detrás de nós para despedir xuntos o programa. Entendido? Sí. Moi ben. E chegou a hora de desvelar os nomes das 4 parellas que pasan a nosa gran final. Os afortunados son Lois e Iria, Loli e Manolo, Carlos e Rosa, María e Viriato.
bonita. Quero lembrarlles a todos que mañán temos unha cita na Radio Televisión de Porto Sás. Espero que a experiencia do concurso fose gratificante para case todos os participantes. Non se perdan mañán a gran final da parella ideal. É iso de que me cheiran os pés, pero sin ni siquiera é verdade. Tratábase de ser sincera, non de ridiculizarme diante de todo o mundo. Mira, non sei de que te queixes, porque acertaches máis preguntas, non? Tratábase de saber quen coñece mellor ao outro e gañaches ti noraboa. Mira, María, o teu problema é que non te coñeces nin a ti mesma. A que ven esa parvada? Sabes perfectamente a que ven. Como podes decir que non son a persona que máis confías? Porque é certo, porque xa hai outra persoa que ocupa ese lugar. E chámase Iria. Non, María, Iria é a túa filla, non a túa millor amiga. E canto antes te decates da diferencia, moito mellor para as dúas. Eu sei ben que é o mellor para as dúas. Ti tes fillos? Non, Pois entón, cala, porque as cousas hai que vivilas. eso pretendo, pero ti non me deixas. Mira, por favor, non empecemos outra vez. María, non sei eu se na túa vida eu... Hola. Felicidades, parella. Anda que non o fixestes tan ben como a nós, non estivo nada mal. Non, non estivo mal. Que pasa, mamá? Nada, cariño, que vai pasar? Acaban de discutir. A miña nai pensa que eu son parva. Ademais, non sei pa que di que eu son a persona que máis confía. Home, porque ti é a súa filla e non che vai andar contando todo, non? Entón, por que non di que eu sou o mellor amigo a Viriato? Que, imos quedar aquí? Non, aquí non pintamos nada. Ocorriuxeme outra pregunta. Cal é? Cando foi a primeira vez que bicaches alguén? Pois, aparte dun bico que lle din na cara a un mozo que tiven hai anos, é que nunca biquei a ninguén. E ti? Eu fui no instituto, a Nuria. Con Nuria? E cando foi eso? Xa choviu. Foi no xinasio, quedamos só despois de unha clase, xa sabes, non? Ah, e ti xa... O que? Xa sabes. Iria, que curiosa es. Eso non lo van preguntando en concurso, Pero, claro que sí. Pero a medias, A medias nada, lo que non se pode repasar a vida de ninguén. Non se pode repasar a vida de ninguén. Sabes como che digo? E se non ides a Brais, xa estou cheo do concurso este. Papito, Que? ti como crees que se coñece a xente, Por si se infusa. As parellas falan de sentimentos, de pensamentos, sinceramente, sen discutir. Quindi, meu amor, que? Quen che quere a ti? Unha carallada, che? Vai, o congro... Era un can. Era un can que buxaba, parecía un congro, che. Sabes como lle chamaban? Can congro. Que non quero seguir e punto, non. Pero veña, muller, mira, agora non podemos retirarnos. Por lo menos para non darlle o gusto a Loli de vernos derrotados, non? Digo eu. Ben, por eso é pola viaxe. Nada máis. Claro, ademais non o fixemos tan mal, non? Despois de todo. Tes que perdoar que non me lembrase de certos detalliños, pero que sei, quedei en branco. Detalliños? Pero Carlos, como que detalliños? Non empeces outra vez. Mira, pero o caso é que nos seleccionaron, non? Va. Pois iso é importante. Imagínate que gañamos, Non os dous, no Caribe, tomando unhas caipiriñas, Veña, por favor. Está ben. Pero tes que concentrarte un poquinho máis, Porque moito rir de Lois, pero... Amigiño, dache 1000 voltas. Pero que dis, Rosa? Iso da cor preferida é para parvos. Iso é pola sociedade de consumo, sabes? Pola publicidade. Bótalle a culpa aos demais de que ti és un deixado. Pois é, Rosa, é polo mercado, entendes? Leva o mellor produto, compra na súa tenda favorita, cal é a súa cor preferida. Xa verás cando veñan as preguntas serias de verdade. Xa verás se respondo ou non. Ai, as serias. As serias como cal, por exemplo? Pois, por exemplo, eu que sei. A ver, di unha. Ei, ben tracido. Camarada! Como ve iso?
Vos percebes que quero facerlle unha cea a Concha a base de marisco, unha cea íntima, xa sabes. Da gloria verche terá sido, Que bonito, que bonito. Que detallista coa muller, Que moitos tiñan que tomar nota. Sí, Sí? sí. Oiches, perdestes un concurso caralludo, E nós quedamos seleccionados. Tiñas que vir, Nós non temos necesidade de ninguna de andar por aí de concurso. Faz ben, ti se así de cabaleiro, que xa verás como a Concha non volve a marchar. Rosa. Quixen dicir que non... Que non. É igual. O caso que agora está comigo, non? Ademais, como din por aí, se che regalan un cabalo, non o leves ao dentista. Moi ben. Mira, ainda que non o saibas, Paco, és un sabio. Era un sabio e ti un ignorante, porque manda carallo, non saber cal é a miña cor favorita. Pero veña, Rosa, mira, non volvas outra vez con iso. Home! Mira, sen embargo, sei perfectamente cal é a túa flor preferida. Miña Rosiña Silvestre, a túa flor preferida é a rosa. O qué? Mira, que dixo eu que fixeches o que che dixen de poñerlle aí aos leitugas... Si, botei, pero tens que mirar aí o repolo ese, que está medrando de tal xeito que vai papar as leitugas todas, mira ti. Eso é, porque fixeches os rejos moi xuntos. A ver, que che faga un plano. A miña flor preferida é a margarida. Oiches, ignorante, a margarida. Ignorante. Daqui, mira. Mira, a ver que che parece a proba que estou preparando. Chámase tentación. Pois a cuestión é que poñemos a unha tía e a un tío. Mira, Paula, de verdade, a mí gústame verte tan animada co tema do concurso, de verdade, Pero non crees que te estás pasando un pouquiño? Pero ti que dis? Penso espremer isto todo o que poida. Ti viches a audiencia que tivemos onte. Dija. Ah, María, que tal? Pasáchelo ben, non? Como? Pero, que pasou? De todos os xeitos, se cambiades de... Malas noticias. María e Viriato non seguen no concurso. Discutiron. Xa se lles pasará, seguro que volven. Pois pola voz que tiña pensei que me ia dicir que non seguían co tema da boda. Paula, de verdade, non podemos andar contando a vida e os milagres dos demais, de verdade. Sí, claro. Agora vamos ter nós a culpa de que discutan, pois as súas razóns terán. Pois claro que temos nosa culpa e deberíamos parar o concurso xa. De eso nada. O espectáculo vai continuar. Muller, por que non o deixamos dunha vez? Non ves que non nos imos coñecer mellor por 10 minutos que faltan? De eso nada. Non vou deixar que dous cativos que aínda teñen a casca no cu nos leven a viaxe. Veña, Manolo, imos seguir pasando. A ver, cal é a túa actriz de cine favorita? A miña actriz de cine favorita? A miña actriz de cine favorita? A ver, Manolo, que a Carlos lle leve unha hora a contestar, meu pobre, pero a ti? Ai, xa está. Marilyn. Esa das de sempre. E desde agora... Non, Manolo, non. A túa actriz favorita é Grasita Morales. Non o faláramos xa. Ai, sí. Sí. E desde agora... E desde agora... É desde agora, Winona Ryder. Pero tens que dicir que é porque che lembra moito a min. Desde agora Winona Ryder porque me lembra moito a ti. Desde agora Winona Ryder porque me lembra moito a ti. E os teus actores favoritos, que xa sei cales son, que son James Dean e Brad Pitt. Cachotorazos. Sí. Seguimos. Cal é o teu xogo favorito? O parchís. E a túa actividade no tempo libre que máis te gusta? Ir de tendas. É o teu escritor favorito? Antonio Gala. É a túa cor preferida? É a miña cor preferida. E non sei cal é a miña cor preferida, cal é? Salmón, Manolo. Salmón, Manolo. Salmón. Salmón non. Salmón. Non, non, salmón non. Por aí non paso. Só me falta dicir a miña marca de compresas preferida. Pero que vai pensar a xente de mi, Loli? Pero, Manolo, nós que máis nos dá o que pensen os demais? A nós o único que nos interesa é gañar o concurso, entendes? Veña, Manolo, un esforzo máis e a viaxe xa é nosa. Que non, que xa estou farto. Ui, que tarde é, temos que irnos. Que non, que me planto. Que non vou. Entendes? Mira, Manolo, vou contar hasta 5. E como non esteas na porta, atenta as consecuencias, 1, 2... Ao final, María e máis Viriato non van poder vir.
Mellor para os demais, así tedes máis oportunidades, claro. E que ben fixeron. Eu xa me estou arrepentindo. É que non sei como faz, Carlos, pero sempre consegues o que queres. Mira onde estou. Muller, se soubese que non tiñamos posibilidades de gañar xa era o primeiro non vir, non? Mais che vale. O mesmo che dixo, Manolo. Ui, Paula, eu creo que deberíamos retrasar a emisión do programa. Esta xente non está preparada para sair diante dunha cámara, non? Veña, home, o que pasa é que están nerviosos porque van sair na tele, lógico. Déixate de historias, Ana, que temos que empezar. Boas tardes, estamos en directo na RTVP e hoxe imos elexir a nosa parella ideal, a parella ideal de Portosás. Para eso xa temos preparada unha proba moi especial para os nosos magníficos concursantes. Dis que o mellor xeito de chegar ao corazón é entrar polo estómago. Por eso imos pedirlle aos concursantes que fajan unha boa tortilla de patacas. Despois, cada un deles terá que adiviñar cal é a tortilla que fixo a súa parella. Mentres os nosos concursantes fan o seu labor, nunha cociña que improvisamos noutra parte do plató, onde homes e mulleres estarán separados por unha mampara, nós imos aproveitar para ir coñecendo un pouco máis da súa vida e dos seus gustos en común. Entendido? Sí. Preparados? Sí. Pois daquela, todos para a cociña, por favor. Pero aí van tan guapiños os nosos concursantes co seu mandilón. Ai, mandilón, vente comigo bailar o salón. E nos imos uns minutiños de publicidade con Está despeniño, home. Distingo dunha tortilla feita por ti, meu amor, pero mire, dígocho, morto de 3 días e cunha cebola na boca, distingo... Ai, tamén terá sido. Ai, sí. Ai, sí. Mas a tortilla non sei, pero que distingo moi ben son as galletas da fortuna. Voucho dicir que a mí as galletas da fortuna que fas ti non me gustan nada. Como? É que non traballo non saben a... Mira, papi... Saben mal, saben que tan duras como a Penedo. É tanto tempo mentíndome. Ei. Podría estar forrado, non? Home, lindiña, cociñas moi ben, cociñas que aquilo é mellor morrer, que é mellor vivir, quero dicir, ser sincero, non? Eu digo nas duras e nas maduras falabas, son duras, as galletas son duras. Eu tamén vou ser sincera, vou dicir un par de cousas sinceras. Ven aquí. Vou empezar, non sei, pola primeira. Pensa, Paula, ainda estamos a tempo. Sorteámoslo o premio entre as parellas que se presentaron e xa está, fora. A verdade é que pensei que eras máis profesional, Brais? Sortealo o premio, a estas alturas. Nos debémonos a un público. É cuestión de ética, nada máis. Cuestión de ética. Eu non vexo nada ético deixar que a xente faja o parvo diante dunha cámara de televisión por un premio miserable. Pobriño Brais, como se preocupa polos demais. Pois non o necesitan. Ademais, están pasando moi ben. Están pasando bomba. Sabeches o que pasou con María e con Viriato? Viches a cara que ten Rosa? A cara que ten Manolo? Isto non parece un plató de televisión, isto parece o corredor dun xulgado. Mira, este negocio é así, ni máis ni menos, é o que hai. E seguro que a xente nas súas casas non o ve así de negro, como vestí. É cuestión de como se mire. Ui, mira que cara ten Rosa. E que cara vai ter, miña pobre, despois do número que montou onte Carlos. Xa. E Viriato e María? Deben estar preparándose. Igual botando o desodorizante nos pés ou así. Mira, Manolo está máis morcho que nunca. Que maneira ten de pelar as patacas. Vais lle pasar a tortilla antes de ter feito. Ai, mira a cara del óleo. E a cousa está che fea. Sí, hoxe mellor non concursamos, vale? Vale. Ademais, estiven pensando e teñoche que contar algunhas cousas que non sabes de min. Que cousas? Pois, por exemplo, lembra a viaxe que fixen o ano pasado a Bruxelas? Sí. En realidade, non pasei de Carballo. Botei os 15 días nun motel. Pero como?
E os regalos e as postais? As galletas merqueinas no súper e as postais fíxenas cun selos que había no xulgado. Ai, Isabela, ti estás tola como non viñeches para a casa. É que me daba vergonza recoñecer que non fora capaz de coller o avión. Espera. Mira os teus chisqueiros. Non era que os perderas ti. Era que te agochaba eu. Pero por que? Manías. Unha cousa que non sabes é que me gusta coleccionar cousas que atopo tiradas pola rúa. Pitusa, ti tan pulcra recollendo lixo por aí. Agarda un momentiño. Vas ver. A ver. Vamos ver. Todo seguro. Os papéis de aldeas infantís. Ah, aquí está. O meu carné do Club de Fans de Bertín Osborne. Verás. E mentres os homes van probando as tortillas, imos de preguntar ás mulleres como foron capaces de recoñecer tan rapidamente a tortilla da súa parella. Iria, por favor. Imaginei que Lois non teria feito moitas tortillas. Elixín a máis rara. E ti, Rosa, como fuches capaz de recoñecer a tortilla de Carlos? Home, pois, porque era mellor. Carlos, estarás contento, estarás orgulloso con ese comentario que che fixo Rosa. Pois sí, e gustaríame poder dicir o mesmo, pero... Manolo, vai a modo con esa que é perigosa, Ben, eu teño que dicir unha cousa, porque Carlos o único que sabe facer medianamente ben son as tortillas. Do resto, mellor calar, En fin, e ti, Loli? Pois porque a de Manolo era a única tortilla que non tiña sal. Como a él. En fin, rematou o tempo da proba. Agora é o momento en que os homes teñen que dicir cal é a tortilla da súa parella. Carlos. Sí, eu penso que a de Rosa é a do corazón encarnado. Que ela normalmente xa é un desastre na cociña, non? Pero penso que hoxe esmerouse. Pero aínda así podo recoñecer perfectamente o seu estilo. Manolo? Pois eu vou dizer que leva a contraria a Carlos porque tamén me parece que é a mesma tortilla. A que di que fixo Loli. Por que razón? Pois porque leva cebola, a mí a cebola non me gusta nada. Non lle boto cebola a tortilla que non me gusta, muller. Non lle boto... Ben, continuemos. Lois. A mesma, porque eu penso que tamén que Iria fixo poucas tortillas na súa vida. Esperaba algo peor dela. Fin, rematou esta parte do concurso. Os resultados saberémolo ao final do programa. Pasamos a outra proba. Esta pregunta é para vos, en concreto para Loli. Loli, cal é a actriz preferida de Manolo? Un momentiño que xa te dixo eu para que non haxa confusións. A miña actriz de cine favorita non é Janesita Morales, que é moi graciosa e morro de risa con ela. A miña actriz de cine favorita é Marilyn Monroe e acabouse. Tona. Dígoche unha cousa de corazón, é que con esa cara de grelo non estás nada guapa, é que... Fai o que vexas ti. Ai, mira ti. Se non che gustan as galletas, non che gustan, que lle imos facer, non? Era unha mentira, mentinche. Podíasme... Vai, non sei. Tes moi poucas, non sei. Podíanme dar unha que tiño gana dun. Agora quedas en elas, Home, son un home, non? Só un home pode utilizar a violencia, perfectamente pode ir onde ti e meterche un puñetazo na boca do estómago e quedas sen respiración. Ai, sí. O seguinte parella, Rosa e Carlos. Rosa, a túa rolda de preguntas. Cal é o lado preferido de Carlos na cama? Ben, pois o lado preferido de Carlos a cama é toda a cama, porque non ten lado, é toda a cama inteira, sí. Ben, ás veces empúrrame pa esquerda, así que supoño que será o dereito. Ben, resposta correcta, un punto para vos. Cal é o xogo preferido de Carlos? Pois falar do que non sabe nin entende para terminar dándome a razón. Rosa, gustaríanos que fores un O poquinho xadrez. máis... Correcto. Carlos, o teu turno. Cal é a flor preferida de Rosa? Sí,
A flor preferida de Rosa chamase como ela, é a Rosa. Mira, esto sí que non che pasa, Carlos, non. Rosa... E ti cala, que xa tes bastante con presentar este concurso de merda. Pero que che pasa, muller? Se me dixeches ti mesmo onte na caravana. Hai que falar contigo e falar cunha parede. Eso é o que me pasa. Ben, rematamos antes de que este concurso remate con nos Lois e Iria. Iria, cal sería, segundo Lois, o lugar ideal para ir de vacacións? Rosa. Que me deixes, eh? Para onde vas, muller? Ponde queira, que me deixes... No, pero non se parra, muller, que se unha parra. Concurso. Concurso de que, home? Saber ningún... Rosa. Que? A nós gustanos moito a natureza. Sei que o soño de Lois é coñecer África. Correcto, Iria. Sí, señor. Poderías decirnos cal considera Lois que é o seu principal defecto? O orgullo, ainda que eu creo que non é tanto como el di. Resposta correcta. Pero é que non sei como contestar a esta pregunta. Nin falta que fai, porque esa é a resposta correcta. Falando de frío, cal é a estación do ano? O verán. Correcto tamén. Sí, señor. Lois, Iria acaba de demostrar que che coñece absolutamente en plenitude. Agora imos contigo. Lois, película favorita de Iria? O home que murmuraba os cabalos. Moi ben. O que non entendo é por que tiveches que tiralo a vasos ao chan. Non podes utilizalo como todo o mundo. Saiume da gana. Sí, e despois quen vai limpar aquí? Ti? Non creo. Claro. Pois nunca o faz. Pois vou facer. Pois estaría Sempre é ben a primeira que vez, fixeses non? hoxe e fixeses moitos máis días, porque nunca o faz. Bueno, pois deixa... Pensaba que morría xona intoxicada. Resposta acertada. Creo que non fai falta dicir que os gañadores desta primeira edición e probablemente última da parella ideal de Porto Sá son Lois e Iria. Cousa bonita, felicidades. Non sei como podemos ponernos así por un par de preguntas idiotas, hombre. Idiotas para ti, Carlos? As cousas pequenas tamén teñen a súa importancia. Sei, no, Rosa, Pero que queres? Son un desastre. Ni siquiera sei se podería responder a preguntas máis serias sobre ti. Xa. Iso sí, hai unha resposta que teño moi clara. E por moi parvo que sexa, nunca dubidarei. Tanto se me preguntas como se non. Sí, e cal é? Eu tamén pensaría pouco para responder algo así. Ah, sí? Pois por que non imos para casa e me respondes aí? Ben, sabes unha cousa, Carlos, que isto da flor favorita e toda esta carallada é unha tontería, porque eu tampouco estou segura de que a miña sexa a Margarida, sabes? Ves? Esa cho dicía eu. Isto é todo publicidade, é un engano. Ata nos queren vender como debe ser unha parella. Que non sei como podemos caer tan baixo para concursar nun programa deses, non? E imos facerlle entrega aos gañadores dese premio, desa magnífica viaxe ao Caribe, xentileza de Viaxes Cicerón. Xa saben que nunca van a pé, porque sempre van en avión. Unha maravillosa viaxe ao Caribe para a parella ideal de Porto Sás. Felicidades. Pero como que parella? Se estes dous só son amigos. Non, así calquera. Sí, pero demostraron que se coñecen moito mellor que os demais. E outra cousa, agora que rematou o concurso, a ver se poñemos un pouquichiño de paz neste conto, De paz nada, que penso protestar. As bases do concurso dicían que só era para parellas. E estes dous non son parella. Como que non? Si somos parella tal. Somos a parella ideal. Eso non quere dicir nada. Pero mellor isto sí. Pero isto que é? Este rapaz se toleou ou que? Ti saberás, non era a súa mellor amiga e confidente. É que non sei que lle está pasando pola cabeza. E ti como estás tan tranquilo? Non, muller, eu tamén estou sorprendido. O que pasa é que supoño que Iria terá o mesmo que todas as rapazas da súa idade. Namorou. A partir de hoxe vas ter que facerte que Iria xa non é unha nena. Pero se eu sei que isto podía pasar en calquera momento. Que non entende por que non me contou nada.
Muller, supoño que nin eles mesmos sabían o que xe ia pasar antes de que comezase o concurso. Xa, pero... María, ti ela son aí e iso non vai cambiar. O que pasa é que agora hai terreos nos que xa non entras. Iso é todo. Sempre tive medo ao momento no que os adolescentes deixen de falar con seus pais. E a tremenda soidade que ven despois. Xa sei que estás ti, menos mal. Ui, se non estiveras, todo sería peor. Muitísimo peor. Deixa, María. Xa sei que me queres. Eu tamén te quero. E agora, xa se pode saber que dimos dicir? Ah, eso xa non é cousa miña. Ainda que eu non lle diría nada. Deixaría voar. Sempre que non se moi longe. Tranquila, para iso ainda faltan moitos anos. Agora, ata os 40, non marchan da casa. Mi madriña, como pode alguén guardar tantos segredos? E se nos pasa isto a nós, imagínate os demais. Polo menos quedamos tranquilas. Agora xa podemos dicir que non nos coñecemos tanto como pensábamos. Non, non o podemos dicir. Porque agora sí que non nos queda nada por saber a unha da outra. Tás razón. Polo menos a mí non me queda nada que contar. Non, a min tampouco. Agora que o dis? Non, Pitusa, non é necesario. Conserva o misterio. Mira para aí. Son Iria máis Lois. É que fan bicándose. Sube o volume. Misión de Porto Sás. Agardamos que o pasasen ben e que aprendesen algo. A un servidor quedoulle claro. As probas me remito. A parella ideal, polo menos en Porto Sás, non existe.